É unha actividade moi nova que estamos implantando desde este ano, que ten moita demanda. Al principio pensei que non iba a funcionar moi alá, pero mira, hai dous grupiños, tanto de nenos como de adultos, unha actividade con 12 personas, 14 personas, en adultos e en pequenos. E bueno, é o primeiro torneo que estamos facendo. É un xogo novo aquí en Europa, pero sí que xa ten moitos asidos en Estados Unidos. Vai ser olímpico nas seguintes Olimpiadas dos Ángeles. En Estados Unidos hai tantos federados como xogadores de baloncesto. Xa é bastante... Eu creo que é un poquinho un símil co que pasou no seu momento co pádel. Penso que vai ser unha cousa así, un deporte que en pouquiño tempo disfrutas, non requiere de moito material, nin unha instalación moi grande, unha rede, unhas palas, estás xogando. Penso que vai ter moita salida, incluso nos colexios, as promocións do deporte van a funcionar moi ben con este deporte. É un deporte máis de intelixencia, de colocar a pelota nun sitio onde o rival sease máis incómodo. Sí que a niveles élite sí que requiere unha preparación física alta, pero a nivel usuario, a nivel aficionado, que é un deporte que é moi sinxelo, non requiere unha forma física moi alta, e si é unha pequena destreza cas raquetas. Calquera que veña do mundo do badminton, tenis de mesa, incluso do tenis, xogar ben este deporte. Ou incluso os que xoguen ben as palas na playa. A instalación está moi ben iluminada, as pistas son amplias, só temos de dúas pistas, ojalá o puderamos ter máis, pero bueno, por as dimensións, este ano só se puderon montar dúas, porque as dimensións son como unha pista de badminton. A día de hoxe temos dúas, que é o torneo que estamos facendo con dúas pistas, bueno, se no futuro houbera máis participantes, deberíamos de intentar manter esas dúas, pero subir a máis días de campeonato, en 2 días ou en 3. Este ano empezamos como actividade nova. A miña sorpresa é que hubo bastante xente apuntada para ser unha actividade nova, que a xente non conocía moito o pickleball, porque moita xente, penso que o mellor o 10% ou 20% da xente que lle digues que existe o pickleball non sabe que deporte é. Bueno, comezamos con un grupo de adultos e outros de nenos que se cubreu o cupo.